Hay que ver, ¿eh? Qué bonitas as rancheras. Qué bonitas as rancheras. O bo sempre volve. O bo, o malo, mais o feo, eh? Ei, Paco, ese whisky pa José María, veña. Dios mío. Ei, te. Pa que logo digan que os vaqueiros pegan con todo. Bos días. Xa chegou un puto xerif, pim, ala. Que tal? E ti que tal? Ben, aquí. Pois aquí eu pouco caixo. Vello do avión directamente. Ainda teño un pouco de colayet. Será jet lag. Jet lag. Sí, eso, sabes, cando saes de noite, chegas polo día e pois saltas e si vai non vai. Chega, cuidado, non metas o gato aí. Bueno. José María, ti non ves do avión. Que ti non ves do avión. Non, que va. Ti ves do pétalos. Non ves do pétalos, home, por favor, non veño do pétalos. Con esa pinta só podes ir a dous sitios. O pétalos ou o Congreso dos Deputados, porque aí deixan entrar a calquera. Veño de viaxe, home, veño de viaxe, que me sentaron estas vacacións de Semana Santa, chaval. Vacacións de Semana Santa? José María, desde que che tocou... José María, se tiñas fame, sacábache unhas cortezas. José María, como que de vacacións, home? Que desde que che tocou... Desde que che tocou o soldazo, me levas 20 anos en rascar o carallo. Home, por favor. Por favor. E iso que lle dixen a Roberto Vilar, eu non vou traballar igual o carallo. José María, pa ti todos os días son Semana Santa. O ano pasado fun a París, aí sí que celebran a Semana Santa. Celebran a Semana Santa en París, home. Café con leite 10 euros, clavan a Cristo. E onde estiveches de vacacións? Para quieto. Que? Fun a Dallas. A Dallas e a tomalas. Ai, Dios mío, de verdad. Fun a Dallas, United States of America, o país das oportunidades. O país das oportunidades é Tinder, home. Déxate de parvadas, home. A ver, a que viñeches aquí ao banco? É primeiro de mes. Clink. Sí. Dame el sueldecito del cuponcito, mi amor. Empezaches en Dallas, vas por Cuba. A ver onde rematas. É mellor carretera. Claro. Primeiro de mes, clink, 5.000 euros. Clink, outros 5.000 euros. Anda, que de verdad. A ver, outro día... Paco, outro día chamarme da tarxeta esa do hormiguero, mandeinos a merda directamente. Directamente, a merda. Sí. A verdad que cada vez que o penso, que sorte tiveches. Pero polo menos tuvo sorte un do pobo, non? Sí, aínda lle puido tocar a un imbécil. Sí. Calcar idiota. Bueno, a ver, lémbrame que día era hoxe. Ese é o 1 de abril de 2042. 1 de abril, San Hugo e San Celso. Carallo, que memoria tes, non me lembro dos santos.
Eu que verte entrar pola porta e baixos a todos. Llorme, José María. A ver. Oi. Avance. Guardo. 1, 2, 3. É que eu arrimarme xa a unha máquina xa se pon cante. Máquina xa... José María, Dime, non o vas creer. o que? Non podes cobrar os 5.000 euros. Por? Hoxe cúmprense 20 anos do premio. Pero... Xa pasaron 20 anos. Pasaron. Pero si non aforrei nada. Home, como vas a forrar? Que vas a forrar, home? Se chegas aquí todos os primeiros de mes, e sacas os 5.000 euros, que sempre dixas 200 euros na conta. Home, por Dios, iso non ten nome. Ten nome, chámase Luis Medina. Pois agora, a pandas. Porque en 20 anos, home, non mercaches ningún seguro, que regalamos batería de cocina. Home, por Dios. Home, Paco, eu pensaba que éramos amigos, home. Amigos de que, home? Que son banqueiro, home, que ten máis amigos que a min Eduardo Inda. Home, por Dios. Dios mío, a que monte. Estou arruinado. Vou perder hasta o bigote. Que xa sabemos que puxeches en Turquía o bigote ese, home. Que non é de verdad. Anda, que de verdad. Sí. Ai. Por favor. Eu trato sin pagar. Eu xa sabía que tiña que deixar de traballar. Pero por que non lle faría caso a Roberto Vilar, home? ver, Para que deixaría eu de traballar? A ver. Para un segundo. Non che deran a ti 300.000 euros cando che tocaron o solar? Sí. E que? Non che queda nada? A ver, que gasteino casi todo en drogas, alcohol e mulleres, todo. E o resto? O resto, papeiro todo. Al gasteino con o resto. Dilapidei, derrocheino. O resto derrocheino todo. Pois o único que se me ocorre é que chames a 11. Chámalle. Vou chamar, vamos escoitar. Pero sabes o número da 11? Home, por favor. 1. Bueno. Hola. Sí, que tal? Sou José María, o do sueldazo, sí. Sei que estou aquí no banco e que me está dicindo do banco que xa pasaron os 20 anos e que non vou ver un euro máis. Que hai de certo en todo iso? Todo. Vale. Pois eu non o vexo claro, con perdón, que non... Vale. Moi ben, por menos mal que ainda a miña muller non está comigo polos cartos. Está polo físico. Que... Momento, si te ríes non entendo o que me dis. Hola! Que che dixeron? Dixeron que se quería rascar algo na 11 que fora un dos cans. Pois sinto, José María, pero falta un minuto para as 11, van a empezar aquí a entrar xubilaos pensionistas, e xa sabes como esa xente que a cartilla na man, Así que, queres algo máis? Se non, aviando. Sí, xa que estou aquí... Quería pedir un préstamo de 1,5 millón, sí. Pero ti estás mal da cabeza. Como che vou dar un préstamo de 1,5 millón de euros? Home, non tens que dar todo xunto. Dame 300.000 ahora e 5.000 cada mes. José María, ti non tes un can.
Coño, por eso che pido préstamo, se non che pedía, non? Non entendes que para pedir un préstamo tes que ter un aval? Dios, os dos bancos, é que non confiades en ninguén, home. Non confiades en ninguén. Pero agora mesmo vou sair por esa porta e vou pillar un cego. Para pillar un cego, ai, Dios. De verdad, outro millonario que se vai a merda por culpa dun sorteo. Como do Barça na Champions, Dios mío. Ui. José María? José María? Bueno. Anda que a monté aquí en 2 minutos. Que pasa? Que tal? Acabas de lembrarte que non tiñas que sair. Ah. Ah, que iso? Un cupón. E que fago co cupón? Ah, é o meu aval. Pero vamos a ver, ti que es un préstamo de 1 millón de euros e pos un cupón de aval? Home, porque me vai tocar. Como sabes que che vai tocar? Dígoche unha cousa, rapaz, vai tocar. Pero como estás tan seguro de que vai tocar? Home, por estatística pura. Pero que estatística, home? Vamos a ver. O cupón que me tocou hai 20 anos. Sí. Era o primeiro que compraba na miña vida. E que? 100% de efectividade. Entón, a ver, explícame unha cousa. Ti mercas un cupón, toca, pasan 20 anos e ti pensas que che vai volver a tocar? Olha, son matemáticas. Non as inventei eu. Para iso chama Jorge Mira. E a quen lle mercaches o cupón? A Manolo. Manolo que vende aí cupóns fora? A ese. Saín para fora, díxome Manolo, José María, quero levar un sueldazo. E yo, con esas condicións, quen se resiste? Pero, ti parvo. Iso dillo a todo o mundo, home. A min tamén me dixo que eres... Pero, se fose a tocar seguro, colleo eu. José María! Sí? José María! Dime. Que che tocou sueldazo, amigo! ¡Vamos! Se va a caimán, se va a caimán, se va para Barranquilla. No, ay, ay, ay. Canta y no llores. Ai, que ben, José María? Titán. Que eres un destes figura máquina. Trai pa aí, home, trai o cupón. O que? O cupón o carallo. Macho pra casa, que seguro que xa me está chamando Roberto Vilar. Teque, teque. Xoga 2 veces na vida, 2 veces na vida. E tocan as 2. Ai, que sorte ten o cabrón. Paco, se a sorte chama a túa porta, que non sexa con cartos. Manolo, vaya merda. ¿Qué tal, José María?